SOS Sanidade Pública continúa cos seus actos para reclamar melloras sanitarias en toda Galicia, pero especialmente na comarca do Salnés. Ademais da recollida de sinaturas para presentar no Parlamento e das diferentes manifestacións que se levan a cabo nos concellos, a plataforma convoca agora a toda a veciñanza do Salnés e arredores a unha gran manifestación en Vilagarcía. Nos queremos que esa gran manifestación do día 14 de outubro en Vilagarcía. Unha manifestación que, dada a situación actual da sanidade pública, a xestión nefasta que está habendo da sanidade, sobre todo da atención primaria, pois creemos que é unha manifestación máis necesaria que nunca. A poboación, os veciños, os profesionais están pedindo unha gran manifestación para poder loitar, para poder dar saber, reflexar o malestar e a situación tan grave que está padecendo a sanidade pública e a atención primaria, sobre todo na nosa comarca. Dende a plataforma sinalan que a manifestación, as recollidas de sinaturas e as diferentes mobilizacións son reclamacións de toda a veciñanza. Cando montamos as mesas para a recollida de sinaturas para a iniciativa legislativa popular, as grandes colas, a cantidad de afluencia de veciños que veñen a asinar e que están deseando, están nos pedindo unha manifestación para poder sair á rúa, porque esta situación xa é insostible. Tamén contan co apoio dos gobernos municipais nos diferentes plenos. Por iso, consideran necesaria realizar esta manifestación. Vese nos plenos das corporacións municipais que se están a celebrar estes días, que estamos presentando mocións e que incluso en algúns concellos estánse aprobando de xeito unánime. A situación é moi grave, a situación é dramática, o que aconteceu este verán non acontecera nunca endexamais e necesitamos solucións. A xente está nos demandando salir á rúa, que queren defender a sanidade pública, a sanidade de todos. A mobilización terá lugar o venres 14 de outubro e dende a plataforma agardan unha resposta masiva, buscando mandar unha mensaxe á Xunta para que se mellore a situación da sanidade pública e se garanta a súa calidade.